Presidente, os partidos de ámbito estatal ou españolistas, como vostedes prefiran, levan moito tempo defendendo a tese de que un Estado unitario é a garantía de un trato igualitario e a garantía de solidaridade entre o Estado. No caso galego mesmo nos dan así como unha idea a pingueiras de que os galegos e galegas por nós mesmos seríamos incapaces de sobrevivir e mesmo alcanzamos un nivel de desenvolvemento pois grazas a un xeneroso Estado pois que é o que nos permite case vivir. Desde logo, nós estamos moi alonxados destas teses e pensamos que non só un insulto á propia Galiza, como se nós non fóramos un país con potencialidade e capacidade, como se os galegos e galegas non pagáramos impostos, sino que realmente unha inversión do que está pasando neste momento, porque realmente cando analizamos os datos e cando vemos a realidade fora desta propaganda, máis ben o que podemos concluir é como o Estado español, lonxe de ser garantía de igualdade e solidaridade, na súa estrutura o que configura é un réxime desigual que no caso concreto de Galiza o que perpetúa son as súas discriminacións ou as desigualdades. E digo isto como introdución para poder analizarmos que é o que está pasando realmente en Galiza coas peaxes, onde vemos onde non só o noso país está discriminado, sino que máis se nos dá un trato claramente colonial. Fíxense, os galegos e as galegas pagamos por solidaridade e igualdade as peaxes máis caras do Estado. Iso sí, tamén en nome da solidaridade e da igualdade temos os salarios e as pensións máis baixas de todo o Estado. Que provoca esta situación? Pois que un galego ou unha galega a hora de acceder a estas vías, que por certo, nunha parte moi importante tiñan en algún punto deficiencias importantísimas de construción, pois ben, que pasa? Que os galegos e as galegas teñen que facer un esforzo moito maior á hora de poder acceder a estas vías de peaxes. Mais tamén hai que ter en consideración que isto xa pasaba antes da crise e que esta posición desigual se acrecentou durante esta crise económica. E por que se acrecentou? Porque temos unhas baixadas de poder adquisitivo moi importantes no noso país e porque esa solidaridade e esa igualdade do Estado que fixo? Pois foi incrementar nada máis e nada menos que nun 32% a suba das peaxes nos últimos 5 anos. E decimos con clareza que isto nos parece un auténtico abuso, que é un abuso e que é unha estafa ao conxunto da sociedade, ao conxunto dos galegos e das galegas que non podemos permitir. Fíxense vostedes, uns datos que facía públicos hai poucos días o portavoz nacional do BNG e que son reveladores do auténtico dislate que supoñen as peaxes que temos no noso país. Unha persoa que teña que desplazarse de Santiago a Vigo, un traballador que cobre en torno a un salario de 1.500 euros, que é bastante elevado en relación coa media deste país, aínda que sexa un salario baixo, pero xa lle gustaría a moita xente ter un salario de 1.500 euros, pois ben, un traballador ou traballadora que teña un salario de 1.500 euros, que teña que desplazarse de Santiago a Vigo a diario, vai dedicar un tercio do seu orzamento única e exclusivamente a pagar peaxes. E todo isto sin contar os gastos de gasolina e os gastos do propio vehículo. Estamos, por lo tanto, ante a evidencia máis clara de que as autoestradas no noso país, as autoestradas de titularidade estatal, teñen unhas peaxes que son un auténtico atraco ao conxunto da cidadanía do noso país. E esta política ten consecuencias. Ten tamén consecuencias, como denunciábamos hai poucos días, no ámbito de que se lle está impedindo a que aquelas persoas con rentas máis baixas podan acceder a vías que son máis seguras. Tamén estamos vendo como, falámolo antes, esta política de peaxes ten consecuencias en todo, na mobilidade de todo o país, sobre todo na franxa a que lle afecta a AP9, mas singularmente tamén lle afecta a outros segmentos, como pode ser o sector do transporte. Non imos a repetir os datos que xa demos sobre a súa relevancia no noso país, mas non é só neste caso un problema do punto
punto de vista económico do propio sector, das posibilidades de funcionamento do sector da distribución en Galiza, sino que tamén é un problema de seguranza viaria. Hai poucos días, falando precisamente cunha asociación de transportistas, o que sinalaban é como por culpa das peaxes, moitos camións están indo por vías secundarias, por vías con menores condicións de seguridade, introducindo, polo tanto, moito tráfico pesado nestas vías, que son moito máis poboadas, o cal, desde o punto de vista da seguranza viaria, tamén é un problema. Nós, desde o Bloque Nacionalista Galego, temos clara que esta é unha situación absolutamente abusiva e que a situación hai que darlle a volta e que hai que poñer medidas serias. Ademais, constitúe unha estafa social, onde realmente vimos como os gobernos do Partido Popular o que fixeron foi beneficiar a determinadas empresas, e no caso da P9 nos considerámoslo un caso clarísimo de como se beneficia a unha empresa privada a costa de sacrificar o interese xeral, porque no caso da P9 o que vemos é como esta é unha das concesións que ten uns beneficios máis elevados e, desde logo, van a ser uns beneficios multimillonarios. Na última década, Itínere, que agora mesmo está en mans dun fondo especulativo, gañou 1.270 millóns de euros. Se facemos unha estimación do que pode gañar no ano no que remate a concesión, a Audasa pode ter uns beneficios superiores aos 3.000 millóns de euros. 3.000 millóns de euros que van a sair do peto dos galegos e das galegas para unha empresa que realmente o único que fixo o goberno do señor Aznar foi regalarlle unha autoestrada que era unha autoestrada construída con fondos públicos. Todo isto para nós un auténtico escándalo. Por iso, desde o BNG pedimos nesta iniciativa que se anule non só o incremento previsto para o ano 2014 en relación coas peaxes, sino tamén que se poñan en marcha medidas que realmente supoñan un abaratamento real das peaxes. E isto defendémolo como unha medida a corto plazo. Mais tamén creemos que é o momento de falar da necesidade de rescatar esa concesión da AP9 de maneira que poidamos convertir esta vía, que é unha vía central na articulación do noso país, nunha vía pública e gratuita, mais tamén que esta vía AP9 sexa transferida á propia Xunta de Galiza. Parécenos, desde logo, que isto é fundamental e que esta última parte ten tamén moita relevancia. É evidente que os procesos de privatización que se deron, e singularmente o proceso de privatización da AP9, é un timo en toda regla ao conxunto do noso país. Unha decisión que só beneficiou as grandes empresas e que, en todo caso, nós o que decimos é que se o Goberno central ten cartos para rescatar as autoestradas de Madrid, debería de ser moito máis prioritario poñer en marcha unha acción que permitira o rescate da AP9, porque nós creemos que esa sí que é unha autopista que cumpre unha función moi importante no noso país e, desde logo, o que consideramos é un abuso que os galegos e as galegas teñan que seguir pagando e repagando por utilizar unha infraestructura que, desde logo, é unha infraestructura vital para o noso país. Agardamos que hoxe este Parlamento se posicione claramente non só por unha rebaixa das peaxes, sino porque acabemos coa estafa que supoñen, neste caso, que supuxo a privatización da AP9. Nada máis e moitas grazas. Gracias, señora Pontón. Grupo Parlamentario Mixto, señora Iglesias. Moitas grazas, señor presidente. Últimamente pagamos por todo. A persoa que necesita